Dentro das reflexións sobre a situación do galego, dos consensos e mesmo dentro da execución de políticas lingüísticas, atopamos cun papel importante os medios de comunicación. Tanto a prensa escrita como a televisión, a radio e os medios digitais funcionan como axentes normalizadores da lingua, razóns polas que decidimos falar coa decana do Colexio de Xornalistas. Preguntámoslle a Belén Regueira pola lingua e polos medios en galego. Históricamente, o ecosistema de medios de comunicación en Galicia desenvolveuse maioritariamente en castelán. A día de hoxe, durante xa 4 décadas, temos un exemplo exitoso moi claro que son os medios públicos galegos, a CRTVG, pero deberíamos ter moitos máis axentes e si que foi moi complicado consolidar os proxectos que si foron nacendo ao longo do tempo en galego. Para que eses medios poidan consolidarse, funcionen, hai diferentes factores en funcionamento. Un deles é evidente, porque o vemos tamén nos propios medios públicos, que é a función das administracións a hora de incentivar e de apoiar eses medios. E ese é unha vía clara na que se pode actuar para mellorar as posibilidades de éxito de medios que ademais, despois desa gran recesión e despois da crise que todos os medios sufriron e determinados medios sufriron aínda con máis forza, para que poidan consolidarse e poidamos continuar tendo un ecosistema tamén diverso, plural e amplo de medios en galego no que poidan escoller as lectoras, espectadores e ointes. Nos temos feito en diferentes ocasións pronunciamentos e propostas con respecto a como se poden mellorar as axudas que entendemos que si deben recibir os medios de comunicación. Por unha banda, hai axudas específicas para o uso do galego para medios que utilizan exclusivamente o galego, que son axudas bastante inferiores ás axudas xerais e que ademais exclúen, por exemplo, os medios digitais. E pola outra banda, efectivamente, hai axudas a empresas xornalísticas, radiofónicas e tamén a medios digitais, que entre as razóns, entre as cuestións que avalían, está tamén a do uso do galego, pero só requiren un mínimo dun 10% de produción de contidos en galego, ou no caso das emisoras de radio, un mínimo dun 50% de emisión en galego. Tendo en conta que moitas emisoras de radio están encadradas en cadeas estatais e que, por tanto, esa porcentaxe só se aplica nas desconexións galegas ou locais. Creemos que si do que se trata de incentivar o uso do galego nos medios, se debe ser máis ambiciosos a hora de considerar ese factor, e vemos que non foi posible consolidar proxectos en galego que foron nacendo, en algúns casos, por desgraza, desaparecendo, non? E tamén, por outra banda, que é necesario avaliar se estas axudas e os seus criterios están servindo para incrementar a utilización do galego que fan medios que utilizan habitualmente o castelán. Esa conformación do ecosistema de medios en Galicia, que tradicionalmente ao longo do tempo se fixo sobre todo en castelán, se facía de costas á realidade lingüística do país, e ese é un dos factores, non o único, non o fundamental, pero un dos factores que nos trouxo ata aquí a unha situación de perda de galegofalantes que están demostrando os datos. Inda así, con esa diminución que estamos experimentando, séguese falando máis galego na rúa que nos medios. Eu, como profesional, tiven a sorte de formarme en Santiago, de formarme nuns tempos nos que na facultade había formación específica de galego oral.
A min, como neofalante, axudoume moitísimo a mellorar a miña competencia lingüística, que tristemente non traía de serie polas circunstancias que todas coñecemos, e que iso demostra que se pode traballar e que se pode mellorar e que se debe facer xa desde a formación dos e das xornalistas e despois tamén nos propios medios de comunicación. Eu creo que nos medios orais, desde logo, ten que ser indispensable. O que temos que analizar e mellorar son os textos orais, non os textos escritos, que para nós son só unha ferramenta de traballo e nada máis, non? Entón, desde logo, é un aspecto indispensable para mellorar a calidade do galego que utilizamos. Que teñamos poucos medios en galego tamén supón, desde o punto de vista dos e das profesionais, que hai poucas persoas ou unha porcentaxe pequena de profesionais que poden traballar en galego en Galicia, en medios de comunicación. Parécenos que o consenso partidario, político, de entidades para traballar a prol dunha mellor situación da lingua sería positivo e beneficioso se conseguen implementar medidas que vayan nese sentido, que realmente poidan producir un freo da perda de falantes que agora estamos experimentando. Iso pasa, por unha banda, pois por consolidar o modelo dos medios públicos en Galicia, con respecto ao seu modelo de comunicación e de información en galego, dos medios públicos estatais, nos que sería necesario recuperar e aumentar a produción propia do Centro Territorial de Radio e Televisión Española en Galicia, e con respecto aos medios privados hai unha vía moi clara de actuación que ten que ver coas axudas a medios, coas axudas directas e con outro tipo de vías polas que os cartos públicos chegan aos medios de comunicación e que poden ter a lingua como un dos criterios de valoración dunha maneira máis decidida do que se fixo ata agora. De maneira xenérica, nos pronunciámonos en contra do proxecto de lei que nestes momentos está en tramitación parlamentaria, porque desde o punto de vista profesional nos parece que dá pasos atrás moi preocupantes no que respecta á independencia editorial dos medios públicos, que pode garantir un modelo o máis virtuoso posible no que ten que ver coa independencia editorial, pois non unha única medida, senón unha estructura de contrapoderes e contrapesos que faga moi complicado que se queira controlar desde calquera goberno o traballo informativo que se fai nos medios públicos. Por unha banda, desde a elección da Dirección Xeral. Aquí introdúcese unha disposición adicional para que se poida escoller por maioría non reforzada no Parlamento. E creemos que non debe ser así, ou volvemos ao modelo que está recollido na lei actual ou imos a un modelo de concurso público, por exemplo. Outra cuestión ten que ver coa participación dos traballadores e traballadoras dentro do medio, dentro das decisións na praxe profesional e tamén para poder someter a deliberación da redacción e doutros órganos determinados dilemas ou determinados problemas. É algo que nos pedimos para todos os medios, públicos ou privados, que nos parece indispensable, pero desde logo os medios públicos teñen que dar exemplo nese sentido. Na lei actual inclúese un Consello de Informativos, un estatuto profesional que nunca se puxeron en marcha, pero que desaparecen absolutamente da nova lei. E unha terceira pata, que tamén relacionada con esta, que ten que ver coa avaliación externa, con órganos independentes, profesionais, que poidan facer de garantes desa independencia editorial, desas boas prácticas informativas, e que son órganos que existen no ámbito europeo de maneira xeralizada, que tamén existen en algunhas comunidades autónomas. Sí que vemos con preocupación tamén a introducción no proxecto de lei da posibilidade de uso de linguas diferentes do galego, dice, para a difusión da identidade e da cultura galega fora da comunidade autónoma. A verdade é que nos parece que a CRTVG demostrou durante estes 40 anos pois que a información e a comunicación en galego son desde logo un modelo exitoso, factible, que pode ter toda a potencia que se lle queira dar, e estamos vendo películas, series, documentais en galego viaxando por todo o mundo, recoñecidos, premiados, sen máis necesidade que uns subtítulos, non?
unha oportunidade que xa se recolle na Lei Valentín Paz Andrade, que eu creo que hai que implementar e afondar e avanzar. É práctica habitual nos medios públicos que se fale, e se cada se podería facer con maior frecuencia, con fontes portuguesas en portugués, e eu creo que unha maior comunicación contribuiría en moi distintas maneiras, a nivel lingüístico, a nivel cultural, tamén a outros niveis, a nivel profesional seguramente tamén, pero desde logo a cuestión de vontade de aumentar ese contacto e esa comunicación, de ir afacendo as orellas do norte e do sur a diferentes sotaques, que é algo moi necesario, que nos escoitemos, vexamos e leamos máis uns aos outros, unhas ás outras, e tamén contribuir a facer un espazo de comunicación común, non? Que tamén son dous aspectos que van da man.